Atópome cruzando a Ponte Internacional de Tui, unha ponte marcada por unha palabra que aquí todo o mundo coñece, contrabando. Durante décadas cruzáronse por aquí café, azucre, bacallao, tabaco e moitos outros produtos agochados entre carros, maletas e incluso roupa, nunha loita diaria por sobrevivir. Foi inaugurada en 1886 e construída en ferro para unir por tren a estrada a España e Portugal. Desde o primeiro día converteuse nun paso estratégico, vixiado constantemente polas autoridades. Nas entradas era habitual ver garda civil e gardas fiscais revisando equipaxes, pedindo documentación e rexistrando a quen o cruzaba, especialmente durante a dictadura franquista e o Estado Novo portugués. Na Guerra Civil Española, esta ponte foi tamén vía de fusida para republicanos que buscaban escapar para Portugal, aínda que moitos eran interceptados ou devoltos. Durante anos, cruzar non sempre era sinxelo. Había controis duros, horarios limitados e sospeita permanente sobre quen pasaba dun lado ao outro. A pesar de todo, a xente da raya seguía cruzando para mercar, vender, visitar familia ou buscar unha vida mellor cando non había outra saída. E mentres avanzamos cara ao outro lado, aparece diante de nós a impresionante fortaleza de Valença, gardando desde hai séculos a entrada a Portugal e lembrando que esta fronteira sempre foi moito máis ca unha simple liña no mapa.